Xa están aquí as feiras do Abril. Estamos en Valdodubra para presumir do noso rural. Actividades dende hoxe e ata o vindeiro luns. Tedes toda a información na páxina web do Concello de Valdodubra. Nós estamos aquí, imos botar unha ollada. Os motivos son celebrar a nosa identidade. As nosas feiras do Abril son unha data no calendario xa moi marcada para Valdodubra, para toda a súa contorna. Celebramos o noso xeito de vivir, o noso xeito de ser. Invitamos a todo o mundo que ainda non está aquí porque está a tope a carpa e os exteriores con este día fermoso a que se chegue a Valdodubra a disfrutar destas feiras. É unha ocasión única para que os que veñan aproveiten e gocen do natural e tamén de todo o valor que temos aquí. Creo que eso é o que temos que poñer en valor, que o rural tamén ten posibilidades, o rural ten capacidades para xenerar emprego, para xenerar, economía, e eso é o que o Concello de Valdodubra está facendo aquí. Por que temos que vir ás feiras do Abril? Porque hai que colaborar cos veciños, ademais temos aquí uns rapaces que fan unhas galletas espectaculares, temos artesanía, temos un bo día, temos maquinaria, xente extraordinaria. E, bueno, pois, ademais, temos aquí uns lugares de maravilla. Este alcalde está a lavar os outros, están montando isto, pois, moi ben, están facendo moi ben. Aquí tiñamos que vir a gastar para que esta xente viñara aquí, non? Hombre, a ver se é unha cousa que nos guste. Demar os precios, ver os precios das cousas. Pois para que se manteña a feira e manter o que se poida todo o rural. Vai mercar algo? Vou mercar uns chourizos. Pois temos un pouquiño de embutido de caza, jabalí, ciervo, venao, potro, toro, e despois temos os queixos. Son os queixos tradicionales de toda a vida. Pois temos figuras de ferro representando cousas do pueblo. Este foi o meu principio. Pois tuve que deixar a soldadura e cambiei ao arte abstracto. Xuntamos, digamos, a nosa tradición e a nosa cultura e convertimos pezas tradicionais nosas en obxetos para lucir. As panderetas tocan. Eu son doutor en Enxeñería pola Universidade de Lancaster en Reino Unido. Eu teño 3 másteres, un doutorado, 2 investigacións postdoctorales en Inglaterra e a última foi aquí na Universidade de Santiago. Recollemos o leite de granxas locales, temos leite, temos queixo curado, semicurado, con sal, sin sal, fresco. Pois nas feiras temos produtos da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas, todos eles artesanais que elaboro eu en Cambre. Temos tamén outros produtos de outros artesáns, os chocolates, os cacaos, tamén temos galletas de viño de branco lexítimo, que é o único viño da Coruña. E logo, pois, conservas, salsa de tomates en azúcar, crema de porros, tacuán, repolo de tanzos en escabeche. Trouxen un pouco xamón ibérico, 50%, vendo un pouco vacío, fago uns bocadillos, doulle a probar a xente. Para min, galletas e pizza, basicamente. Fixémolas onte na clase dunha amiga, na casa dunha amiga, e despois cociñámolas na casa para ir de excursión, de fin de curso. A donde? Onde tes pensado? A Barcelona. Vale, unha degustación de cachena, de ternera de raza cachena. Neste caso, o primeiro é un stick tartar, o segundo é un bocata, reivindicamos un poquinho bocata en Galicia. O terceiro degustación sería unha carne que está feita durante 12 horas a baixa temperatura. E por último, un postre, onde é un flan.